Hai quen pensa que a terra é a gran nai da que todos nacemos. Pero son tantos os fillos da terra que chega unha hora en que a mesma terra non é quen de darlles de comer a todos. Moitos tiveron que amañarse e aprender oficios que requerían, sobre todo, moita iniciativa e algunhas habilidades e saberes. Os aprendices donte son os mestres de mañá. Nunca son tempos doados os da aprendizaxe, pero cando se adquire un oficio, un ten a sensación de que ese predio ninguén llo pode quitar. Chega entón a seguridade, a satisfacción e o recoñecemento dos demais. Todo iso do que un, no alto da vida, se sente tan orgulloso. En todo Conjo se cuentan con los dedos de una mano la gente que hizo carrera superior en aquella época. É que un bo día eu erguinme tarde porque non podía facer traballos brutos porque ainda estaba enfermo do corazón e miña nai, que era a que tomaba as iniciativas, pregúntalle a meu pai: Benito, que facemos co Suso? E meu pai, que era o que mandaba, dixo: o Suso, como non vale para nada, que estudie. Mulleres estudiaban moi pouquiñas en algunha carreira, apenas ninguna. Só en filosofía era onde había maior número de mulleres que de varóns. Xa mandaban a traballar para axudar a casa. Como iban a darle unha carreira aos fillos sabendo que non había e ao mesmo tempo pois polo menos iban a traballar e xa quitaban un pouco aos pais da apuros. Decidíme eu mandar os fillos para estudiar, que sempre le dicía: os meus fillos van a estudiar. O estudio non o venden. Se lle deixas unha casa ou unha leira, mañán véndena. Pero o que estudian e o que saben, eso non venden nunca. E así foi. Foron moi estudiosos, moi traballadores. Un primo meu da parroquia de Meirás foi ao seminario 2 anos antes de ir eu. E entonces eso foi determinante, quizá, para que meus pais me dixeran a min se me gustaría ir. A min tamén. Sí, había xente que mandaba o fillo a estudiar cura, sí, pero tamén non podía falar, non, pero que mandaban o fillo a estudiar cura eran xente de carto, senón non. E a min, indudablemente, o que me gustaba era sair dali, sair da casa. Non tuven tranquilidade, nin acougo, nin sosego de ningún tipo, hasta que descubrín o mundo luminoso da cultura. E entonces eu quería buscar. Daquela nin sabía moito que era o seminario, nin sabía tampouco moito que era o que había que facer na vida. Para ir para Renfe había que saber moito, e eu de cuentas e pero de ler, cara, me costaba, porque non fun á escuela. Como podo eu acceder a este mundo? Porque meus pais non me van a mandar a... Ni siquiera a escola sí que me mandaron, pero despois, ao cumprir os 12 anos, acabouse. Conocía as letras todas porque aprendía no monte, pero soletraba moito. Inda hoxe caro me coste. Eu, gracias a Dios, a un abogado nunca fun. Pero os que iban ao abogado tiñan que pagalo. Tiñan un xuicio e había que pagarlle ao abogado, había que pagarlle ao procurador. E esas cousas, igual que a hoy. Porque eu acordo que un tío meu tiña unha casa que tiña unha ventana e un curro que agora fixeronse dueños, e uns que compraron agora. Fixolle un jaliñeiro debaixo dunha ventana, tiña unha ventana pelía e fixolle un jaliñeiro debaixo da ventana. Eu vou dicir unha cousa, eu cando era xoven, hasta 19 anos, non sabía que había abogados. E vai, colla a pedra e tira en riba do jaliñeiro, rompillo o jaliñeiro. A denuncia. E depois tuveron que vir, os xueces e un canteiros. Cando empecé a ganar, xa ganaba eu
50 pesetas. Pero sacaba a miña nai. E a min dábame unha peseta aos domingos para ver unha película de cine que a viran ali un cine. Podíamos gañar daquela, pois, 5 ou 6 pesiños, 7 pesiños, máis ou menos. E para que non tiña nada, eso era moito. Eu ganaba 20 pesetas. Daquelas, cuidando das vacas. E eu xa cobraba por facer un pantalón 12 duros. 60 pesetas. 2 pesetas o día. E se houbera unha aquela dos sindicatos, esa resulta que as mulleres tiñamos o mínimo era ganar 2,40. 2 pesetas con 4 perras. Pero os empresarios sempre foron así, todo o mundo pagaba rentas. Hasta tiñan o médico, non tiñamos, que naquela era moi pequena, tiñan o médico arrendado. Aqueles médicos eran de vocación e non era nada que te vou dicir, avaros. Nos vi que non iban como outros van polos cartos. Creo que non podía cobrar moito porque se vía as necesidades que eles tamén se conformaban. Moi careiros non debían ser entonces. Teníamos un médico que se decía de arriendo, que a lo mejor llevaba 3 parroquias o 4. Teníamos una iguala con un médico. Escogíamos un médico y le pagábamos mensualmente. Y en varias familias, ¿no? Na comarca de Fumiñá, Meira, todo eso, e Ribeira de Piquín, en realidad non había unha muller naquela época que tuvera un sueldo aparte únicamente unha maestra. Así o máis corrente o que podía algo era facer as maestras. Mandalas á universidade nada. E modistas e peluqueiras. Eu cobraba, por bordar un juego de cama, cobraba 100 pesetas, porque costaba máis o bordado que a sábana en sí. Modistas empezaban así as rapaciñas que as costureiras da aldea. Ala, vai aprender o oficio. Porque facer a peluqueira xa tiña que vir á vila, que é onde había as peluquerías, que nas aldeas non sabía, e xa se facía un pouco máis custoso. Éramos 9, 4 mulleres e 5 homes. 2 aprenderon a modistas tamén. Non había moito, non había oficinas, non había empleos, non había que traballar na terra ou como podían. O oficio das mulleres era traballar no campo. Era traballar no campo porque non había conservas como é hoxe, non había industrias para traballar, non sabe. Acórdome con unha muller e boa xornal ganaba 6 reales. 6 reales para xuntar e comer e vivir. Bueno, pero daquela tamén che custaba unha barra de pan canto. E ainda teño na casa unha libretiña onde se di a primeira muller que conduxo un camión que era da Muxía. Doa, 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 era costureira, o eva traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Zoqueiros, carpinteiros, xastres, eran os oficios que había. Había moita xente que traballaba no campo que non podía ter, pero o que podía ter, pois, ben, aprendía a chofer con moitas dificultades porque había moi poucos coches, pero zapateiros e xastres, eso sí que había máis. O meu marido era zoqueiro. E o do sastre era un pouco máis de menos tanta esclavitud. Daquelas ganábase. Daquelas o oficio do sastre era bon. Tiña os aparatos así nun tempo con un gancho, entonces facía ali naquele tempo facía os zocos, as madeiras. A xente traía as pezas, e despois facía clavavos, botaban unhas viras, clavavos, e cobraba 6 pesetas por cada par. A miña ilusión máis grande da vida
foi ser marino mercante. Por que quería ser marino mercante? Porque quería ver sobre a práctica, ou sobre os meus ollos, todo aquilo que leía. Cousas como da India, cousas como Machu Picchu. Que eu fui un mariñeiro, fui un largador, fui un motorista uns 4 anos e depois fui un patrón de pesca. Que as casas, antes as casas facíanse de pedra. Había moi bons albañiles, moi bons canteiros. E moi bons carpinteiros tamén. O que era rico mi tío normalmente cura. Normalmente. Eu acórdome que da miña época pois saliron ali uns 7 curas na parroquia solo. Que a min de pequeno, cando me decían que vas a ser, que vas a estudiar, a miña resposta sempre era esta: médico. Vou estudiar para médico. Fun o que quería xa ser, sempre tuve suerte cos traballos, e a non saber moito ler e escribir, había que agarrar traballo. Eu sempre pensei no traballo. E eu digo a esta xente nova sempre, digo, mirade, non traballedes para ser ricos. Traballade incansablemente para non ser pobres. Doa, doa.